Oila, pequeniño, que? Xa estás toda fresca pa pasar o verán aquí en Allariz, verdad? Non queres dicir nada? Tá tímida. Hoxe, tosquiamos ovellas. Onde? En Allariz. A ver, pequeniña, que? Moi boa, Sergio, cóntame, agora mesmo vas a comezar aquí a rapar esta ovella, non? Sí, ahora vamos a empezar a esquilarla. Comenzamos por la barriga. Por Esta la ovella que vexo que é un carneiro, ve. Sí, te has equivocado un poquito, es un varón. Y le limpiamos primero la barriga. Después seguimos por la parte de las nalgas. Lo más rápido igual demoran menos de un minuto para esquilar una oveja. Que hai unha cosa que me sorprende moito, que é a tranquilidade coa que está o carneiro, porque se lle ve que está aí todo tranquilo, todo tumbado. Es que nosotros llevamos muchos años en esto y hacemos escuela de esquila en Uruguay, porque somos de Uruguay nosotros. Cantas ovellas levades esquiladas? Ahora poca, 80, 90 capaz. E cambiou moito o oficio con respecto ao aparello que se usa, eso que se está usando. Imagino que antes sería unhas tixeiras, ahora unha rapadora eléctrica. Sí, eso se cambió mucho, pero no es de mi tiempo eso. Yo cuando empecé a esquilar ya había esto. Este método que nosotros usamos se llama talijay y es un método que ayuda muchísimo al maltrato animal, que no se lo judea al animal, por eso ellos quedan quietos, tienen una posición, que la posición son correctas. A ver, aí vai. Estou tosquiando. Ai, pero que gusto dá. Ai, que gusto. Ai, que gustín. Levan, creo que entre 250, 270 ovellas. En 4 horas máis de 200 ovellas. Sí. E ben, son moi profesionales. Estas son lachas, veñen do País Vasco, e a verdade é que son moi tranquilas, pero coa profesionalidade que teñen, supoño que calquer raza de ovella traballan con esta tranquilidade. Claro, imagino que agora, claro, as ovelliñas xa estarán moito máis preparadas para pasar o brao e máis aquí en Allariz. E tanto que sí. Estos vanse dedicar á monta, vale? Solo á Son monta. Sete machos que en canto se acabe a temporada de ordeños, pois nada, outra vez van á monta. A xente cando ven aquí a ver isto, que é o que máis lle sorprende? Bueno, si veñen os chiquitos pequenos de escolares pequeniños, pois as recrías que están coa cadeliña, Claro. eso chámalle moito a atención. E bueno, despois todo o que é o proceso do ordeño e despois a visita que van facer á queixería, é que lle gusta moito. Parecía, non sei, un bicho e ahora é un ratín pequenín, aí está. Vamos, rapidito, venga, de noite. Home, que a noite tampouco lles mintas. Xa me conocen.